benvidas a un novo programa de Rabi TV. Eu son Cora e hoxe temos con nós a Antonio García Teijeiro. Benvido, Antonio, que tal estás? Estou de maravilla, vamos, sobre todo porque ademais non esperaba semellante cousa. Ata aquí os teus mestres, as túas mestras, elixiron o día, tiveron que encargalo porque é imposible, precioso. Estou encantado de tanto agarimo, de tanta creatividade, tanta actividade literaria. Estamos felices de que hoxe nos visites a clase de quinto. Fixemos unha pequena biografía túa. A ver se che gusta. Antonio naceu en Vigo e escribe poemas moi bonitos. Gustalle moito o mar e tamén o vento, que lle leva as palabras polo aire. Gañou premios importantes por escribir tan ben. Os seus libros están en galego e en castelán, e ás veces escribe con amigos. Tamén ensina a ler e a escribir, e hai cancións feitas cos seus versos. Ten un programa de radio con música e poesía. Encántalle a poesía e que os nenos e as nenas a desfruten. Gústache? Pois sí, moito, e ademais teño que dicir que por desgracia xa agora non teño ese programa de música e poesía porque xa hai algún tempo que houbo que deixalo porque faleceu a persoa que o facía comigo, non? Pero sí, é dicir, cousas que dixestes aí son plenamente certas e estou moi feliz, ademais, de que sexan certas e de que o valoredes. Antonio, gustaríamos saber a que idade empezaches a escribir poesía. Bueno, eu empecé a escribir de moitas maneiras. Escribir é unha cousa moi seria. Eu viví unha época difícil, na época do franquismo, na época de ditadura, na época de falta de liberdades, e precisaba expresar as miñas frustracións, as miñas rabias, diante de todo o que estaba vivindo. E entón empecé a escribir. Eu pensaba que estaba escribindo poemas, pero en realidade o que estaba escribindo era berros de rabia e de impotencia. Para poder escribir hai que ler. Eu daquela non lía, porque na miña casa non había libros, porque nos centros nos que estiven tampouco había libros. Oxalá eu pudese ter un centro como este cando era pequeno, pero non puido ser, evidentemente non eran outros tempos. E a partir de ler, comecei a escribir xa cousas de máis peso, porque non se pode escribir sen ler. Todos os que irades escribir, primeiro tedes que ler. Ler moito, canto máis mellor, e a partir de aí escribir. Entón, escribir de verdade, pois aproximadamente tería eu 20 e tantos, 30 anos, cando empecé a escribir. Porque, bueno, cando empecé a publicar, unha cosa é publicar e outra cosa é escribir. Entón, eu empecé a escribir para os nenos gracias a comprender que os poemas de Manuel María que se encantaban aos nenos. Entón dixen, ao mellor eu tamén podo. E empecé a facer algúns garabatos e tal e cual, e ao final, efectivamente, foron saindo. Hoxe mesmo no colexio leín o primeiro poema que eu fixen na miña vida para os nenos, o primeiro poema que foi, ademais, publicado. Entón, bueno, o proceso foi lento, pero afortunadamente estou moi satisfeito. E cal foi o teu primeiro libro? O primeiro libro que eu escribín foi un libro de poesía para adultos que se chama Parolando coa Vicencia, que foi unha autoedición, editei no eu. Era un libro moi artesanal, nada que ver con todo o que veu despois, pero foi o primeiro que me demostrou que podía chegar a xente coa poesía. E ese libro, que era para adultos,
foi o primeiro libro. O primeiro libro que eu escribín para vos, para rapaces e rapazas, foi un que se chamaba, ou se chama ainda, Coplas, que era collendo a forma da copla popular, escribir poemas críticos, poemas lúdicos, poemas reflexivos, para que os nenos e as nenas puidesedes. E aí saíron tres prácticamente xuntos, que foron Coplas, Nenos e Aloumiños. Esos foron os meus primeiros tres libros que eu escribín pensando en vos, e dos que me sinto moi contento, me sinto moi orgulloso, porque aí comenzou toda unha carreira literaria que eu non esperaba. Tamén nos gustaría saber por que quixeches ser poeta. Pois iso ten unha explicación moi fácil, porque a poesía, cando descubrín a poesía na voz de un señor que tocaba a guitarra e sigue tocando, que se chama Paco Ibáñez, abriume un mundo a poetas que eu non coñecía, que daquela estaban prohibidos ou non se podían publicar. Aí coñecín eu a grandes poetas, aí entendí eu na poesía, aí entendín eu que había outra maneira de enfrontarse ao mundo, e así foi. É dicir, empecé a ser poeta cando me decatei que cos meus versos podía chegar primeiro aos nenos e ás nenas e despois a moita máis xente. Eu sempre dixen que a poesía a min me cambiou a vida. Eu fun unha persoa antes de ler poesía e outra despois de ler poesía. Entón, bueno, a partir da lectura levoume a escrita, que é algo que facedes aquí, que está moi ben, lectura e escrita, e depois da escrita, pois, levoume a escribir poemas. Entón, os que escribimos poemas, aínda que tamén teño libros de narrativa, chamanlles poetas. Hola, Antonio. Eu chamome Iris e vouche facer algunhas preguntiñas, máis das que falamos na clase. Ti recibiches o apoio da túa familia para ser escritor? En absoluto. Nada de nada. Na miña casa non había libros. Pensaban que estaba un pouco tolo e nunca me apoyaron para ser escritor. Fui un escritor a pesar das cousas que pasaron na sociedade da meu tempo, na escola, que eu tiven que sufrir máis que gozar. E a miña familia era indiferente, non é que estivesen en contra, pero tampouco mostraran un especial interese. Gustaríanos saber se tes algún poeta ou algunha poetisa favorita. Sí, moitos, a verdade é que moitos. Hombre, eu non sería quen soy sen Rosalía de Castro, non? A mí me parece que Rosalía de Castro é unha poeta de un nivel extraordinario, moi achegada a nosa pel, e eu gozo coa súa poesía. Celso Emilio Ferreiro, outro poeta que me interesa moitísimo polo seu compromiso coa lingua e co país. E logo poetas en castelán como Federico García Lorca, quen amo profundamente, Rafael Alberti, con quen tiven a sorte de convivir uns anos con él, bueno, poderíamos seguir. E logo Manuel María, que lle teño un agarimo especial porque el foi o que me fixo comprender que as poesías para os nenos podían funcionar e podían ser moi positivas para a súa formación. El, de alguma maneira, abriu o camiño de escribir para os nenos e estou moi contento. Este curso na clase de quinto limos Vento, Ventiño, Venteiro e gustounos moito. Fixemos raps cos teus poemas porque tiñan moito ritmo. Tiñamos curiosidade por saber en que te inspiraches. Pois inspireme, como lóxicamente o título indica, nos ventos. Eu son un amante da natureza porque son moi de cidade, son moi de asfalto e a natureza non me queda a man, pero admiro moitísimo a natureza, admiro moitísimo o mar, admiro moito as árbores, admiro moitísimo o olor da erva. E logo están os ventos, que son moi molestos ás veces, pero que noutros momentos acariñan e fanche sentir unha ledicia especial. Entón pensei que como son tan cambiantes e tan diferentes, e hainos de todas as clases,
pois que podía ser un bo argumento para escribir un poemario. E así naceu, en principio, o libro Ventos, que despois se transformou en Vento, Ventiño, Venteiro, porque foi a recopilación deses poemas e novos poemas distintos aos que había nun primitivo libro. E así naceu Vento, Ventiño, Venteiro, e, bueno, o vento menos canto vou xogar o tenis, que molesta un pouco, non me importa. Hola, chámame Ian. En la clase estivemos vendo algún vídeo teu recitando poesía na túa casa. Vimos que tiñas libros de música. Que tipo de música te gusta? Pois mira, non é un tópico, digo a verdade. A min gústame toda a música que eu considero que é boa. Gústame, bueno, teño os meus favoritos de toda a vida porque de alguna maneira significaron algo pois, na miña formación, non? Eu son moi seguidor dos Beatles e moi seguidor de Bob Dylan. Para mí Bob Dylan, pero aparte de Bob Dylan, que para min é, pois son máis grande, sinceramente, dentro da música popular, pois hai moita outra xente que me interesa. En España, por exemplo, os cantautores, no? Joan Manuel Serrat, Luis Eduardo Aute, Amancio Prada, e algúns galegos, como Luis Emilio Batallán, Xerardo Moscoso, bueno, pero hai moitísima xente, porque a mí é que me gusta toda a música. Cando eu tiña a túa idade, só me gustaba a música pop que se facía daquela. Hoxe, son unha apaixonada da música clásica. Beethoven é o meu, se se pode dicir, o meu referente, non? Gústame o jazz, gústame o blues, gústame menos, pero tamén me gusta o country, gústame o rock, gústame o pop, gústame a canción latinoamericana, por exemplo, Silvio Rodríguez, Pablo Milanés, Daniel Biglietti, Atahualpa Yupanqui, e todos aqueles que de alguna maneira teñen poesía, aínda que moita xente non o note no que fan. Entón, non podo dicir, teño, en momentos preciso escoitar música clásica, en outros momentos preciso escoitar jazz, en outros momentos poñome en plan roqueiro, en outros momentos pois sinto a poesía de cantautores como Serrat, como Luis Eduardo Aute, Joaquín Sabina, un pouco menos que todos eses, ben, pero todos os que teñen algo que decir. E ti sabes tocar algún instrumento? Eso é para min a maior eiva da miña vida. Non sei tocar ningún instrumento, non só non sei tocar ningún instrumento, sino que cando eu estudaba magisterio tiven que mercar a frauta, que tedes todos, que onte vin, pois tiña a profesora tan desastrosa que xa me impediu calquer intento de retomar. Eu cando era pequeno, cando tiña a túa idade, quixen tocar a guitarra. Entón dixelle a mi padre, quero que me compres unha guitarra porque no colexio hai unha rondalla e dan clases de guitarra, de mandolina, de bandurria, e, bueno, gustaríame. Eu tiña a túa idade. Meu pai fixo o esforzo, mercou a guitarra, fun unha vez, vin como ensinaban a guitarra a base de pescozóns aquí, e non volví máis. Meu pai dixe, para eso tirei eu o diñeiro da guitarra, pero a música non se ensina así. A música hai que amala, hai que querela, ten que chegar. E por iso, eu se volvese a nacer, tocaría un instrumento seguro. O piano ou a guitarra. O saxo, tamén me gusta moito. Son, quizáis, xunto co oboe, os meus instrumentos favoritos. Tamén vimos no vídeo que tenes un amigo en especial, chamado Martiño. Onde o coñeciches? Pois o coñecín escribindo. Martiño é a inspiración, é o reflexo da inspiración. No libro
que demo de Monicré, que cando o poeta, con P mayúsculo, sente que se lle acaban as ideas, que está seco, que non lle sae nada, aparece Martiño. E Martiño é un símbolo da inspiración. A inspiración de encher ese oco que ás veces os que escribimos, os que creamos en xeral, notamos que parece que xa non teñemos nada que dicir. Entón, saí do mar, que é aí onde eu me sinto moi ben, como se fose un peixe. Aí coñecino, fíxenme amigo del, contoume que se dedicaba a pescar letras polas noites, que coas letras facía palabras, que as palabras facía versos, que os versos facía poemas. Fixemos unha amizade enorme e dixe, mira, Martiño, queres vir comigo de cando en vez para estar con nenos e con nenas? Martiño encantado, ven, e aí o coñecí. E agora somos amigos inseparables. Se queres, podes sacarlo agora un ratiño para explicar algo. Pois, sí, claro que o podo sacar. A ver, porque sabes, Martiño sempre vive nunha maleta, nesta maleta que me traen aquí, e claro, ahora está dormindo, non? Ahora está dormindo porque, claro, traballou de noite, e iso que xa o despertei 2 veces para que estivese cos teus compañeiros. Bueno, ti xa estabas ali tamén. Pero bueno, tendo en conta que pola televisión, pois... Martiño, que quieres ahora? Pois quero que saías un momentinho para salir de televisión. ¿En televisión? Ai, sí. Hola, aquí estou. Home, Ian, que tal estás? Oh, por certo, sodes uns profesionais. Que maravilla de televisión. E eu saindo, seguro que soy o protagonista. Ou non? Bueno, sí. Ui, ese bueno non me gustou nada. Es que eso de... Sí, es o protagonista, veña, di. Un pouco. Como que un pouco? Que repitas, sí, es o protagonista. Sí, eres el medio protagonista. Que tío este Ian, que barbaridade. Bueno, non me importa. Hola, que tal estades? Como estades? Son mudos. Perfectamente. Ah, perfectamente. Bueno, pois eu tamén. Así que, como non son o protagonista principal, marcho a dormir porque esta noite teño pesca. Martiño, son Martiño. A logo. Non quedou moi contento, Pero bueno, o profesional este, claro, ten razón. É que el sempre quere ser protagonista, sabes? Pero se non lle tocaba, pero bueno, fixeches moi ben. Ola, son Enzo. Na clase saíron moitas preguntas, pero eu vouche facer as últimas. Moi ben, Enzo. Pois nada, agardo que me fagas a pregunta. Dos libros que escribiches, tes algún favorito? É moi difícil, Enzo. É moi difícil porque cada libro responde a un momento da miña vida que é importante. Home, hai algúns libros que lle teño algo máis de agadismo. Por exemplo, hai un que se chama Na fogueira dos versos, que me levou a India e que me levou a Italia a gañar un premio e viví unha experiencia maravillosa, non? Bueno, pois, efectivamente. Foi moi especial, remateina na casa dun gran poeta que se chamaba Rafael Alberti. É un libro moi especial. Poemar o mar, pois claro, ten que ser un libro para min importante porque gañar o Premio Nacional de Literatura non é doado. E máxime que un libro de poesía en galego, non? Tamén é un libro para min moi importante. Bueno, hai unha serie de libros aos que lle teño moitísimo agarimo. Paseniño, outro libro que lle teño moito agarimo, porque de aí Paco Ibáñez, que foi que nos abriu a porta a todos a música e a poesía, a relación de música con poesía, pois fixo 4 poemas
tres cancións sobre tres poemas do libro. Bueno, sempre hai unha razón para querer os libros. Como te inspiras para escribir novos libros? Eu sempre digo que a inspiración miña parte sempre de tres supostos. O primeiro é da vida. Un escritor, poeta, non neste caso, pero tamén narrador, ten que vivir dentro da vida, non pode estar agochado detrás dunha árbore nin metido nunha campá de cristal. Hai que estar en contacto coa xente que te rodea, ver os feitos, mirar, ter moitas miradas diferentes. E entón a vida para min é fundamental, porque hai que andar pola vida, sempre digo o mesmo, cos ollos moi abertos, cos oídos moi atentos e co corazón permeable para que os sentimentos se produzan e poidan entrar e poidan facerse un pouco mellor. Despois se inspiro moitísimo nas lecturas. Para min, nas lecturas é fundamental. Eu de versos que leo saen poemas meus. E como dixen xa antes, non se pode escribir sen ler. Iso comprendino eu, porque en un principio escribía cousas que eu pensaba que eran poemas e non o eran porque lles faltaba a lectura. A partir da lectura empecé a escribir poemas que paga a pena. E logo da música. A inspiración tamén me xorde da música, das cancións, dos instrumentos, dos sons dos instrumentos. Aí naceu Recendos de Aire Sonoro, Aire Sonoro primeiro, Recendos de Aire Sonoro despois, porque os instrumentos son para min algo fundamental, algo que adoro precisamente porque non os controlo, non sei tocar ningún, e admiro moitísimas persoas que saben tocar un instrumento. Entrarose no centro e ver que te recibían con dúas pezas de saxo, eu creo que iso xa foi para min maravilloso. E despois escoitar, tocar, o son do ar, un poema meu posto en música, a música para min é fundamental e tamén unha fonte de inspiración. E falando de novas cousas, tes pensado publicar algún novo libro? Podes decirnos de que vai tratar? Bueno, hai 3 libros pendentes para sair. Hai un que teño a medias con un escritor maravilloso que se chama Jordi Sierra Fabra, que parece que vai adiante. Un libro que ele escribe narra pequenos contos e eu escribo poemas. Hai outro libro que vai sair en Portugal, aínda que vai sair en galego, que se chama Máis aló do horizonte, que é un libro pacifista, un libro de crítica da guerra, un libro de narrativa. E logo hai outro que se chama Teñen música aos versos, que vai sair tamén. Non teñen unha data fixa, pero próximamente. Entón, bueno, vou bastante ben servido. Moitas grazas por contestar as nosas preguntas. Agora un compañeiro darache un pequeno agasallo en nome de todo o cole. Bueno, moitísimas grazas. Isto é precioso. Creo que as flores, a natureza está aí presente. Gústache, verdad? A miña muller encantalle a Susi, encantalle isto. E isto, pois, teño que abrilo ou... Bueno, pois poñemos aquí isto porque queda chulísimo. Agardamos que disfrutaras moito coa visita ao noso cole de Chancelas. E atopar o que atopei eu hoxe aquí en Chancelas. Home, claro, si esta biblioteca funciona moi ben, porque funciona, que menos que levarme a Rabi, da biblioteca de Rabi, para a miña casa e poñereino nun sitio diferente a outras que teño. Porque a verdade que foi unha auténtica maravilla estar aquí. Grazas e parabéns a vos por este proxecto, parabéns a profe que leva todo isto, parabéns de verdade, é unha escola de vida maravillosa que non teñen todos os colexios
e que para min é unha enorme satisfacción ter compartido este tempo con vos. Adeus.